Galicia iniciou o 2026 con 6.176 persoas desempregadas menos que hai un ano. Medrarán as afiliacións á Seguridade Social con respecto ao 2025, datos que amosan a melloría tamén no Barbanza e en Muros e Noia. Deronse a coñecer os datos do paro correspondentes ao primeiro mes deste 2026, e Galicia pechou xaneiro con 115.144 persoas no paro, 6.176 menos que hai un ano. As afiliacións á Seguridade Social incrementáronse en comparación a xaneiro de 2025, con 3.737 cotizantes máis, cifras que destacou o conselleiro de Emprego, José González. Hai que analizar a evolución do mercado laboral a medio e longo prazo. Facémolo cando os datos son positivos, cando son menos positivos, quero dicir, ver a tendencia e como vai evolucionando ese mercado laboral. O mes de xaneiro non ten sido un mes bo, tanto no que se refire ao paro como nas afiliacións, hai unha suba do paro, unha caída das afiliacións, pero se vamos á comparativa anual vemos que o mercado galego pois creou neste último ano emprego, arriba de 16.000 novas afiliacións, e tamén o paro se reduciu no conxunto do ano en máis de 6.000 persoas. Dito isto, repito, pois o mes de xaneiro é un mes no que observamos que non houve un bo comportamento, foi non só en Galicia, sino no conxunto do Estado. González especificou como adoita acontecer nos meses de xaneiro na comparativa mensual que se rexistra unha subida no paro debido á finalización da campaña de Nadal e unha reducción nas afiliacións. Na comarca, o comportamento foi similar a Galicia. No Barbanza había en xaneiro 2.279 persoas na procura de emprego, 142 menos que hai un ano, mentres que en Muros Noia había 1.409 desempregados, un descenso de 77 con respecto a xaneiro de 2025. Cada concello tivo a súa particular evolución. Boiro arrancou o 2026 con 609 persoas paradas, 28 menos que hai un ano. Na Pobra houbo 290 desempregados en xaneiro, un descenso de 29 con respecto ao mesmo mes no 2025. Rianxo rexistrou 347 parados, unha caída de 42 cos datos obtidos hai un ano. Ribeira chegou aos 1.033, 43 menos que no 2025. Lousame iniciou o ano con 103 parados, 10 máis que hai un ano. Noia contabilizou 448 persoas na procura de emprego neste xaneiro, un descenso de 38 con respecto ao 2025. Outes obtivo unha cifra de 183 desempregados, unha decena menos que o xaneiro pasado, mentres que Portodosón tivo 236 parados, unha caída de 14. Muros contou con 244 persoas buscando traballo, 20 menos que o ano anterior, e Carnota registrou 155, unha caída de 5.